Quen fai a pregunta do Partido Socialista? Está, vale. Ben, boa tarde a todos. Reanudamos a sesión coas preguntas ao Goberno. Damos comenzo coa pregunta de dona Patricia Iglesias Rey e don Carlos López Font do Grupo Parlamentario Socialista de Galicia sobre as medidas que prevé tomar a Xunta de Galicia para garantir a suficiencia de prazas de autobús desde Carballo ata Coruña. Para facer a pregunta, ten a palabra a señora Iglesias. Moitas grazas, presidenta. O primeiro de todo, señor Calvo, o meu máis sentido pésame polo falecemento do seu pai, ben o que se sente. Señor conselleiro, imos falar do transporte público por estrada na comarca de Bergantiños, porque a situación xa non é unha molestia puntual, nin un problema menor, é creemos nós, unha falla estrutural que afecta cada día a moitas persoas da Bisbarra. Os feitos están perfectamente acreditados e a realidade tamén é teimuda. Temos a liña de bus de Carballo a Coruña e os buses que chegan pola mañá cedo de Fisterra e Muxía entran en Carballo sen prazas, deixando persoas usuarias tiradas cada mañán, persoas que van a traballar, a estudar ou unha cita médica ou ao CHOAC. O seguinte servicio xa non é directo, tarda o dobre e converte 30 km nun calvario. Na estación da Coruña arriba decide quen sube e quen non en función do destino final, tendo preferencia os que van a Fisterra e nós creemos que iso é discriminatorio, arbitrario e sen base legal ningún protocolo establecido claro e vostedes sabeno ben. En vez de corrixir isto, o Goberno decidiu facer algo que se debe facer moi ben, promesas, propaganda que logo non cumplen. Pois porque despois de que se debatera esta iniciativa e se levara este problema e debatera neste Parlamento, anunciaron que a partir do 6 de outubro o bus das 8 da mañán desde Carballo ia incrementar a capacidade para garantir esas prazas e que non quedara xente tirada en Carballo. Pois ben, hoxe a situación non mellorou, digo eu, porque teño familiares, teño coñecidos que todos os días collen ese bus das 8 da mañán. Logo está o bus de Carballo Santiago, que isto evidentemente leva anos perdendo frecuencias desde que vostedes gobernan. Os horarios cambian sen ton nin son, sen previo aviso, sen criterio, e cando alguén quere preguntar, a quen chama? A estación de Carballo, señor Calvo, é unha auténtica estación fantasma, abandonada, sen oficinas, sen información e, sendo sinceros, dando medo, incluso pola noite. Pero a vosa aplicación, bus.gal, é un auténtico fiasco, sabe tamén, non ten información sobre os horarios de buses, os que te poidas fiar. Señor conselleiro, esta comarca está farta tamén de chapuzas, falta de improvisacións e falta tamén de sentirse tratada como un territorio de segunda. Mira, dígolle dende o respeto, pero con toda a retranca galega que podo, non? Aquí que necesita protección non é unha diputada do Partido Socialista, é a veciñanza da comarca, xente que madruga, xente que estuda, xente que vai a traballar, que non sabe se vai ter plaza no bus ou que horario vai ter. Por iso lle pregunto de maneira moi sinxela e simple, que medidas reais con datas e con garantías vai adoptar para mellorar o transporte público da estrada na comarca de Bergantiños? Moitas grazas. Moitas gracias. Para darlle resposta, ten a palabra o señor conselleiro de Presidencia, Xustiza e Deportes, don Diego Calvo. Moitas gracias, presidenta. Señoría, a verdade é que a conexión entre Carballo e a Coruña conta cunha oferta bastante ampla de servizos, señoría, inda que vostede faga unha referencia moi puntual e obviando todos os demais. Fíxese, de luns a vernes hai 58 autobuses ao día, 29 por sentido. 18 deles son directos. 11 de Carballo a Coruña e 7 da Coruña a Carballo. Durante a fin de semana hai 15 expedicións en cada sentido, prácticamente unha cada hora ao longo do día. É, sin dúbida, un eixo de comunicación fundamental e, ademais, así o acredita o número de usuarios que vai tendo cada ano. Fíxese, no ano 2023 sumaron en ambos sentidos 235.000 viaxeiros. No 24 se incrementou un 16%. E no 25 a tendencia siga alza incrementouse en 290.000. Pero a alza non se limita única e exclusivamente a esta línea entre Carballo e a Coruña, sino que, por exemplo, Laracha-Coruña no ano 24 se incrementou un 17% con respecto ao 23 e un 7% no ano 25, máis de 94.000 viaxeiros ao ano.
E Arteixo a Coruña igual, medrou un 10% no 24 con respecto ao 23 e un 5% do 25 con respecto ao 24. Ou da liña Fisterra-Coruña, a máis longa, un 13% no ano 2024 e un 7% no ano 2025, unha evolución parecida en todas as líneas. Por lo tanto, os datos corroboran que cada vez se moven máis cidadáns a través do sistema de transporte de Galicia, señoría. E non é, como di vostede, ou pretende trasladar, como que hai un só bus e se queda todo o mundo sin poder utilizalo. Nós, como lle dixemos sempre, cada vez que nos preguntas, facemos un seguimento continuo para que o transporte mellore nas medidas das posibilidades. E intentamos, se o permite o contrato, crear novos servicios, incrementar as frecuencias, axustamos os horarios ou aumentamos a capacidade dos buses. Por exemplo, ampliando a capacidade de primeira hora da mañá do Fisterra C a Coruña, para atender alumnos que iban ao instituto da zona. Modificando o horario dun servicio entre Carballo e Corme, para posibilitar o enlace cos autobuses que chegan dende Carballo a Coruña. Engadindo paradas en Dumbría, para conectar con C en horarios de instituto, axustando o horario de servicio que emprego o alumnado de Ponteceso do IES Monteneme, en Carballo, ou creando un novo servicio de luns a vernes ás 8 da mañá para os alumnos de Camariñas que podan acudir ao IES Terra de Soneira en Vimianzo. Por lo tanto, os axustes e os cambios son continuados para tentar dar solucións a todos os problemas. É verdade que se poden producir en algún momento que haxa algunha frecuencia que leva as prazas ocupadas, é certo, e traballamos ou tentamos traballar coa maior previsión posible. Pero nun día laborable normal como de hoxe, habilitamos 950 prazas nos autobuses que cobren servicios directos entre Carballo e a Coruña. E antes das 9 da mañá chegan a Coruña 4 autobuses con 228 prazas. Entre as 14 e as 15 horas saen Moitas gracias. Moitas prazas dispoñibles. Ten un segundo turno agora. Réplica, señora Iglesias. Grazas, señora presidenta. Bueno, señor Calvo, os datos xa foron contestados a unha resposta escrita desta mesma deputada. Eu preguntáballe en concreto por algo moi sinxelo, realmente algo que se complementaron o 8 de outubro, reforzar a liña das 8 da mañán que va de Carballo a Coruña e a de volta das 7 da tarde que queda moita xente en terra. E sabe o ben, e non se reforzaron porque a día de hoxe chega a pasar. É bo que se utilice o transporte público, eso é evidente, pero estaballe preguntando por unha pregunta moi sinxela. Comprometes aquí en sede parlamentaria e que o bus das 8 da mañá en Carballo non quede xente tirada ali e que teña que esperar o seguinte bus que non é directo e que tarda máis dunha hora e media, non chega a traballar, non chegan a estudiar ou unha cita médica, ou comprometes a reforzar o bus de volta para Carballo a 7 da tarde, porque esa preferencia de que suba a xente que vai a Fisterra pareceme a min bastante discrecional e que ten ausencia de base legal, señor conselleiro. Por tanto, pidolle aquí se se compromete a eso que pedimos aquí o Partido Socialista nesta pregunta. Despois, unha verdade que tamén é incómoda, porque se a alternativa que ofrece a Xunta para ir se quedan tirados en terra é ir pola autovía da Costa da Morte, pois que nos atopamos unha autovía que depende da Xunta de Galicia que ten unha peaxe, bueno, pois que é abusiva, que nos queremos esa peaxe, que demandamos esa gratuidade do tramo de Carballo a Coruña da peaxe da autovía da Costa da Morte, porque a alternativa que lle ofrece a Xunta de Galicia se quedan tirados ás 8 da mañán. E digo eso, é o modelo da Xunta, non reforzar ese bus público, esa frecuencia específica que lle digo, non controlar a concesionaria, non garantir plazas. Pero é ben curioso que unha man piden a transferencia da P9, que non é gratuidade, ca que nós estamos de acordo, como sabe, pero por outra manteñen esas peaxes abusivas no tramo de Carballo a Coruña nunha autovía que depende da Xunta de Galicia. É ben curioso, eu chámolle un pouquiño de incoherencia política, señor Calvo. Nos pedimos eso, coherencia, gratuidade da autovía da Costa da Morte, ou alo menos que a Xunta aproba as mesmas bonificacións a pasaxeros recurrentes que aprobou o Goberno de España pois na P9 e na P53. Por tanto, xa finalizo xa finalizo con esta pregunta, se vai adoptar unha medida real nas frecuencias que lle especifico. Moitas grazas. Moitas gracias. Réplica do Goberno, señor conselleiro. Eu a verdade é que presumía un pouco máis de rigurosidade. Non sabe vostede que os contratos de transporte comprenden un montón de líneas e o que eu lle intentaba explicar que en todas esas líneas sempre que se
detecta unha necesidade, tentamos reforzar esa línea con máis prazos, máis reforzo, con máis prazas nos buses, máis reforzos, etc. Por lo tanto, facer ese tipo de proposta que vostede fai aquí carece de rigurosidade, e vostede o sabe, porque, lóxicamente, está dentro dun contrato. O que tentamos facer, igual que nesa línea de Carballo, cada vez que se detecta que a unha determinada hora hai máis necesidade ou máis demanda, se tenta reforzar ese servicio, señoría. Pero é como se vostede, eu lle pregunto agora, vostede pode asegurar e se compromete a que o tren entre Santiago e Coruña teña prazas suficientes todos os días, a todas as horas, o resto do ano? Se vostede me contesta que sí, ou algún representante do goberno contestara que sí, sería, dende logo, unha tontería, porque eso tampouco estaría vostede en disposición de poder facelo. E despois introduce vostede aquí o tema dos peaxes. Non sei a onde quere ir a parar, pero fíxese, os peaxes, autovías, os peaxes galegos das autovías titularidade de Galicia son os máis baratos. E se os comparamos cos que ten a EPA9, non quererá vostede que lle diga cal é o resultado, verdade? Pero este ano nós seguimos mantendo o mismo precio nos peaxes nas autopistas galegas. Que fixo a AP9, que fixo o goberno do Partido Socialista, que fixo o seu partido? Subilos, porque agora no Nadal, ao principio do ano, a subida que experimentou a AP9 volve a ser de novo, xa non é abusiva, senón que parece que se rinde todos os galegos. Por lo tanto, mire, nós vamos a tentar mellorar cada unha das dificultades que atopemos cada día e ir adaptándonos á demanda, como fixemos sempre. Ás veces seremos máis rápidos ou menos rápidos e haberá algunha circunstancia onde non podamos, porque hai unhos contratos establecidos. E vostede eso debería de sabelo. E se quere falar dos peaxes, de verdad, invito a facer unha pregunta cando queira e falamos dos peaxes e do tratamento que lle dá o Estado ás carreteras en Galicia. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Continuamos coas preguntas. Están informados de que hai unha alteración da orde do día que consiste en substanciar a continuación a pregunta número 44.056 de dona María Cristina Fernández e dous deputados e deputadas máis do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego sobre a rectificación e posterior tramitación da solicitude para que Galicia forme parte como membro asociado da UNESCO. Para formular a pregunta, ten a palabra a señora Fernández. Súmome as condolencias, señor Calvo. No pasado mes de decembro, o Goberno do Estado anunciaba a integración de Cataluña e Euskadi como membros asociados da UNESCO e da Organización Mundial do Turismo, organismos dependientes de Nacións Unidas. Non sucedía así con Galiza, por non ter solicitado ao Goberno autonómico a súa entrada nestes organismos internacionais. As declaracións feitas por vostede mesmo, conselleiro, sorprenden evidentemente porque din Galiza ten problemas máis importantes que o Estado debe solucionar e engade sentirse representados por España. O Goberno do Partido Popular na Xunta non tivo en conta as numerosas repercusións negativas que terá para o país esta decisión, xa que ter voz propia na UNESCO otorga, primeiro, unha visibilidade e presenza internacional a Galiza como entidade de seu, podendo participar na toma de decisión sobre educación, ciencia, cultura ou patrimonio. Tamén poder realizar acordos e convenios con entidades de outros estados en materia de cultura ou posibilidade de financiamento para proxectos. E, por último, someter proposicións ao Consello Executivo e colaborar nos traballos dos seus comités. Por outra banda, Galicia non sería o único territorio adherido á UNESCO sen competencias en política exterior. Para iso foi modificado o artigo 2 da Constitución da UNESCO, admitindo como membros asociados territorios como as Illas Feroe de Dinamarca, Illas Aland de Finlandia, Nova Caledonia de Francia, Curaçao, Países Baixos ou Tokelau de Nova Zelanda. Isto permite agora novas incorporacións, como sucede con Cataluña e Euskadi, e a decisión do Goberno galego deixa fora a Galiza. A máis, o Goberno do Partido Popular está incumprindo a súa propia Estrategia de Acción Exterior 2025-2029, aprobada hai ben pouco, en febreiro de 2025, que indicaba na súa folla de ruta a promoción de Galiza no turismo e o papel estratégico da educación e da cultura. No ámbito educativo, é fundamental que Galiza estea adherida á UNESCO polo seu traballo na defensa dun dereito humano
e dun ben público mundial, co poder de transformar a vida das persoas, das comunidades e do planeta para melloralo ao longo das xeracións. Garante que todos os nenos, as nenas, as mozas e adultas teñan acceso tamén a unha educación de calidade durante toda a vida, adaptándose aos novos desafíos mundiais, como son o quecemento global, os conflictos, as crises prolongadas, a revolución digital ou as cuestións de xénero. Todo exposto justificaría plenamente a incorporación de Galiza á UNESCO, polo que paso a facerlle a seguinte pregunta, señor conselleiro. Vai o Goberno da Xunta de Galiza rectificar a decisión tomada e, tendo en conta, sobre todo, a Estrategia Galega de Acción Exterior 2025-29, tramitar a solicitude para que Galiza forme parte da UNESCO? Moitas gracias. Para darlle resposta, ten a palabra o señor conselleiro de Presidencia e Xustiza e Deportes, don Diego Calvo. Gracias, presidenta. Señoría, pois a resposta clara e concisa que lle podo dar é que non. Non ten pensado cambiar de opinión a este respecto do Goberno galego. Gracias. Rolda de réplica, señora Fernández. Ocupado e ou non tuvo tempo de preparala ou que non teñen argumentos de ningún tipo. Así que por que a Xunta deixa pasar esta oportunidade de adherirse á UNESCO? Bueno, eu, como vostede non o contestou, voulle contestar eu. Porque o control e os valores democráticos van en contra dos intereses do Partido Popular na Galiza, intereses económicos e partidistas para beneficiar os lobbies. A UNESCO, evidentemente, impulsa sistemas educativos de calidade, empodera o alumnado, loita contra o cambio climático, as desigualdades, o retroceso democrático, os conflictos ou as crises internacionais e deseña, ademais, sociedades máis xustas e sostibles. Isto é o contrario da ideoloxía do Partido Popular ao fronte do Goberno da Xunta de Galicia. Está claro que quen fai recortes na educación, quen precariza o profesorado, apoia a industria que expolia e contamina, aos conflictos internacionais, permite xenocidios e usa as institucións de xeito antidemocrático, non vai estar de acordo en que Galiza teña voz propia e menos para democratizar este país. Vostedes saben de control ideolóxico, mas non recoñece a identidade propia da Galiza. E iso quedou demostrado cando o señor Rueda renunciou a apoiar a oficialidade do idioma galego nas institucións europeas. Dende logo, señor conselleiro, eu creo que xa non se pode esperar menos da máxima representación de todas as galegas e galegos. Moitas gracias. Replicado o Goberno, señor conselleiro. Gracias, presidenta. Cando vimos a esta Cámara e contestamos, normalmente che din que non contestas o que queren, non? Que te vas polas ramas. Cando vimos a esta Cámara e contestamos concisamente e decimos non, entón vostedes, fíxese como son os do bloque, que entón empezan a decir eles por que decimos que non. E chegan a falar de valores xustos, de democráticos e de que non queremos democratizar este país. Non, fíxese, non, este país é perfectamente democrático. Existe unha democracia e cada 4 anos hai unhas eleccións. Vostedes están na oposición e nós estamos no goberno. E así levamos moitísimo tempo. O que pasa é que como non sai o que vostedes queren, se dedican a sempre insultar e a decir que todo o demais está así. Falaba vostede de valores democráticos. Mire, nós non entramos no xogo que fai o partidos independentistas en España co propio Pedro Sánchez. Isto se debe a unha negociación de Junts, vostede o sabe. E os partidos independentistas, se non están na UNESCO, parece que lles caen os anéis. Non nos sentimos perfectamente representados polo Goberno de España. Non temos ningún tipo de problema, pese a que o Goberno de España este gobernado neste caso polo presidente Sánchez. E se hai algunha discrepancia, a faremos saber. Non temos que participar nesa subasta diaria para manter o señor Sánchez un día máis no goberno. Eu sinto que vostedes consideren máis necesario ter relacións co partido chino de Vietnam, estar co partido
comunista de Vietnam. Ai, que gracia, que gracia. Que gracia. É moito máis importante eso que atender outras cousas. Vostedes ata agora non dixeron nada da folga dos médicos por culpa do Estatuto Básico que o seu socio de goberno quere facer. Porque para vostede é máis importante ter as 500.000 euros que lle dan na Diputación de Lugo a ter coherencia política, que desa nunca tiveron e nunca terán. Ese é o verdadeiro problema do Bloque Nacionalista Galego. Moitas gracias. Continuamos coa seguinte pregunta de don Moisés Rodríguez Pérez e 10 deputados e deputadas máis do Grupo Parlamentario Popular sobre as condicións da vivenda pública que o Goberno Central pon a disposición en Vigo a través da empresa Casa 47. Silencio, por favor. Para formular a pregunta, ten a palabra dona Patricia García. Grazas, presidenta. Antes de nada, tamén súmome ao agarimo que transmito yo aos meus compañeiros e desesolles pronta recuperación. Boa tarde, conselleira. Vostede ben sabe que a vivenda é unha emerxencia social real e require políticas públicas ben deseñadas, coordinadas e con impacto efectivo na cidadanía. Pois iso, hoxe traemos a este pleno unha cuestión que afecta directamente a Vigo e que ten que ver co modelo de vivenda impulsado polo Goberno de España a través da denominada Casa 47. Antes Sareb, SEPE, máis do mesmo, non máis que un rebranding emocional. Falamos de 67 vivendas en Vigo, presentadas como alugueiro accesible, pero cunhas condicións económicas e de acceso que están xerando unha fonda preocupación social. Os datos son claros. O prezo do alugueiro fixado para a Casa 47 sitúase por riba da media do mercado libre en Vigo, cando precisamente se fala de vivenda pública. Os requisitos de acceso exixen ingresos moi por riba do salario reais de boa parte das familias viguesas e todo isto, ademais, a marxe do Rexistro Único de Demandantes de Vivendas, sen vinculación coa cidade de Vigo nin coas persoas que levan anos agardando unha solución. Ao mesmo tempo, Vigo conta con 5.500 persoas inscritas como demandantes de vivenda pública, persoas que non buscan anuncios senón propostas reais. Fronte a este modelo estatal, señora conselleira, en Vigo estáse a desenvolver outro moi distinto, porque a Xunta de Galicia está a facer un esforzo inversor sen precedentes en materia de vivenda nesta cidade, con cifras que falan por sí soas. 248 millóns de euros en investimentos previstos, 5.300 vivendas públicas planificadas, con actuacións concretas en Navia, no Fimático, en Ramón Nieto. Isto tradúcense en preto de 1.000 vivendas, 134 millóns de euros solicitados, como digo, xa en marcha en Navia, con partidas consignadas nos orzamentos dos proxectos de interese económico das áreas do Fimático Ramón Nieto xa mencionados. Rehabilitación de 140 vivendas no Casco Vello que multiplicará por 4 o seu investimento nos próximos 4 anos ata 4 millóns de euros. Compre subliñalo, a Xunta presidida por Rueda apenas leva 2 anos no goberno, está a facer a maior investimento en vivenda en Vigo. Eu quero agradecerlle á conselleira que teña a súa senda en Vigo, por moito que os autos lle pese, que estea controlando as orbas, porque sabemos a necesidade urxente de que teñamos esas vivendas postas xa para todas as familias viguesas. Por iso, señora conselleira, quero preguntarlle que valoración fai vostede este goberno galego do modelo estatal de Casa 47 e o seu impacto real sobre o acceso á vivenda pública en Vigo. Por agora, máis nada. Moitas gracias. Moitas gracias. Para darlle resposta, ten a palabra a señora conselleira de Vivenda e Planificación de Infraestructuras, dona María Martínez. Gracias, presidenta. Señora García, señorías, o Goberno Central, o Ministerio de Vivenda, está a facer o que xa nos ten acostumados: propaganda, fume e, o que peor, a mentir, a dicir mentiras. A chamada Casa 47 non é máis que o xerme da mala xestión da Sareb, que despois foi a SOPES, que despois foi Casa 47, que recibe os activos das SEPES que previamente foron transferidos pola Sareb. Activos que recordo que foron solicitados para a súa cesión gratuita á nosa comunidade autónoma por unanimidade desta Cámara e que a resposta foi non.
Pois ben, a ministra ven no pasado 11 de decembro a Vigo, xunto co alcalde e o delegado Zona Franca de Vigo, para dar a coñecer este proxecto piloto destes alugueiros das 67 vivendas da Sareb Logo Sepes, agora Casa 47, que alugarán supostamente a precio asequible. E aquí temos a primeira mentira. O precio da vivenda en alugueiro de Casa 47, o pon a página web do Ministerio e as propias bases, é de 8,8 euros metro cadrado. O precio da vivenda libre en Vigo é de 7,4 euros metro cadrado, é dicir, 1,4 puntos por debaixo do alugueiro de Casa 47. Se fose unha vivenda protexida por un promotor ou por un cooperativista con vivenda protexida, o precio oscila entre os 4,9 e os 5,9 euros. Pero que se fose unha vivenda pública, é dicir, cedida pola Sareb á Xunta de Galicia, o precio do alugueiro estaría entre 1,2 e 2 euros metro cadrado. Para ir máis ao detalle, tendo a lista das 67 vivendas que están alugadas por Casa 47, por tanto, polo Ministerio de Vivenda. Para acceder a unha vivenda de 2 dormitorios, o alugueiro o mes é de 805 euros o mes. Pero se é de 3 dormitorios, o alugueiro é de 887 euros o mes. Señora ministra, non tome o pelo aos galegos e as galegas. Iso non é un alugueiro asequible. Esos alugueiros están por riba do mercado de vivenda libre. Eu digo, non sería máis fácil ceder esas vivendas á Comunidade Autónoma, á Xunta de Galicia, que nós non teríamos que licitar esa execución a empresas externas por máis de 60 millóns de euros, nós a calificaríamos como pública con carácter permanente, porque aquí en Galicia as vivendas de promoción pública son protegidas con carácter permanente. Esa vivenda de 2 dormitorios que Casa 47 vai a alugar por máis de 800 euros sería alugada cun máximo de 158 euros pola Xunta de Galicia. 158 euros se o aluga a Xunta de Galicia fronte aos 805 euros se aluga Casa 47. En fin, unha tomadura de pelo. Moitas gracias. Réplica, dona Patricia. Grazas, señora conselleira, pola análise e polos datos achegados na súa intervención, claros, concisos e tamén denigrantes para os vigueses. Despois de escoitala, a conclusión é evidente. O problema non é canto se anuncia, senón a quen chega. A propia Elena Espinosa recoñeceume nun debate que Casa 47 é un programa pensado para a clase media. Queda dito todo. Non é vivenda pública para quen máis a precisa, é vivenda de mercado cun selo social. E iso explícase cos datos. Prezos por riba do mercado, requisitos salariais inasumibles e 5.500 persoas inscritas como demandantes de vivenda pública en Vigo que quedan fora do sistema. E aquí convén poñer as cousas en perspectiva. Sí, 5.500 demandantes de vivenda en Vigo e o señor Caballero, en 18 anos de goberno, promoveu menos de 45 vivendas públicas. Iso son, sendo xenerosa, 3 vivendas ao ano. Prometeu 100.000 vivendas no ano 2007, anunciou 200 en Santa Cristina hai máis de 4 anos. Sabe cantos están postos en marcha? 0, nin unha soa pedra. Esa licitou 2 veces o mesmo proxecto. O Edificios Turáns, con 27 vivendas, custa 5 millóns de euros, cando a empresa municipal de vivenda anunciada polo señor Caballero apenas conta con 4,5 millóns. Facendo números, señora conselleira, para dar resposta ás 5.500 demandas actuais a este ritmo, 3 vivendas ao ano, o señor Caballero tería que gobernar 2.000 anos máis. Non é unha exageración, é matemática básica. Fronte a esta realidade, mentros un xogan coa propaganda, a Xunta construe, inviste, planifica solo vivenda pública, rehabilitación e orzamento real. Un modelo inclúe, outro exclúe. O que venderon a ministra o señor Caballero, como tamén dixo a conselleira, non é só suficiente, é unha falta de respeto á intelixencia das viguesas e dos vigueses. 67 vivendas frente ás 5.500. Gustaríame, señora conselleira, se pode vostede afondar nos datos que demostran que esta Casa 47 é un despropósito para Vigo. Grazas. Moitas gracias. Réplica do Goberno, señora conselleira. Gracias, señora presidenta.
Gracias, señora presidenta. Efectivamente, Casa 47 acabamos de ver que era unha mera propaganda, fume, mentira, porque os 8,8 euros metro cuadrado supoñen uns alugueiros medios para unha vivenda de 2 dormitorios de máis de 800 euros. E o cal ten a súa contraprestación tamén, porque como o importe de alugueiro non pode exceder do 30% dos ingresos da unidade familiar, isto significa que para poder acceder a unha vivenda de 2 dormitorios e pagar os 800 euros ao mes, tes que ter uns ingresos mínimos netos mensuais de 2.683 euros ao mes. Pero se pides 3 dormitorios e pagas 887 porque é o mínimo que podes pagar, os ingresos que te exixen é de 3.000 euros ao mes. 3.000 euros de ingresos mínimos netos para poder participar neste alugueiro asequible de Casa 47.8 estes son os pisos que ten en Vigo Casa 47. Quen reciba o salario mínimo interprofesional solamente poderá acceder a estes 8 últimos, que son estudios de entre 30 e 40 metros cadrados. Pero que peor, os ingresos medios dos vigueses, seguindo o establecido pola Axencia Tributaria, o ingreso medio dos vigueses é de 1.786 euros. Pois ben, o 84% destas vivendas de Casa 47 exixe ingresos medios netos, ingreso de alugueiro, ingreso mensual da unidade familiar superior aos 2.000 euros. É dicir, a maioría dos vigueses e das viguesas non poden acceder a esas vivendas de Casa 47. Pero aínda hai máis. Aínda é máis, non é que teñas que ter ingresos superiores á media para poder participar nestes alugueiros, senón que estes alugueiros os van a adxudicar con independencia de se estás inscrito ou non no rexistro de demandantes de vivenda. O cal quere dicir que non exixe ninguna vinculación con Vigo, é dicir, non fai falta que estés empadronado no Concello de Vigo, non fai falta que estés traballando no Concello de Vigo e queras residir no Concello de Vigo, non, eso dá exactamente igual. O único requisito é que os teus ingresos mensuais netos excedan dos 2.000 euros ao mes. Unha inconcebible, unha tomadura de pelo. Non se pode chamar alugueiro asequible a este programa que exclúe a maioría dos vigueses. O que teñen que facer é deixar de facer propaganda, ter sentidiño, ceder esas vivendas á Xunta de Galicia, que é o que estamos a pedir dende a unanimidade, espero que aínda así siga sendo así, desta Cámara, para que nós as califiquemos dende Galicia como públicas, con carácter indefinido e protección indefinida, as adxudiquemos a través do rexistro de demandantes a persoas inscritas no rexistro de demandantes porque están empadroadas en Vigo ou porque traballan en Vigo e queren recibir en Vigo e pasen a pagar 158 euros ao mes frente aos máis de 800 que ten que pagar se fose de Casa 47. Moitas gracias. Moitas gracias, señora conselleira. Continuamos coa seguinte pregunta ao Goberno de dona Lara Méndez López e 2 deputados máis do Grupo Parlamentario Socialista de Galicia sobre a situación actual da cobertura médica no Centro de Saúde de Trabada. Saudamos ao alcalde que asiste tamén ao pleno dende a tribuna. Ten a palabra para formular a pregunta a señora Méndez. Grazas, presidenta. Moi boas tardes, conselleiro. Hoxe iniciamos unha nova viaxe da dor. Esta viaxe nos traslada hoxe ao Concello de Trabada, que lle agradezco que este hoxe aquí presente para escoitar a súa resposta despois de casi 2 horas de viaxe. E fai esa viaxe tamén porque lle preocupan os 1.070 habitantes do seu concello, un concello disperso, un concello envellecido, como moitos tantos de Lugo e de Galicia, e que en moitos casos non teñen servicio médico en Trabada, porque no ano 2023 había 2 médicos. Fai xa máis dun ano só existe un médico. Xubilouse, non se cubreu e só hai un médico. Se a isto lle restamos días de vacacións, permisos, baixas que tamén se producen, porque isto produce unha sobrecarga tamén para o personal facultativo, unha situación de estrés, pois moitas veces isto acaba nunha baixa. E, polo tanto, pois en ese momento xa non hai ningún só médico. Incluso a veces tampouco teñen o servicio de enfermería. Polo tanto, chegan ao seu centro de salud e teñen que coller un coche ou un transporte público ou tirar de algún amigo veciño que os leve
pois, o centro de referencia, que sería o de Ribadeo, media hora de viaxe. Seguimos coa viaxe da dor. Pero que moitas veces chegan a Ribadeo e se atopan tamén que coa saturación que hai no Concello de Ribadeo teñen que seguir traxectos, seguimos coa viaxe da dor ata Burela. En algún caso, cando un chega ao centro de saúde de Trabada, incluso xa dice, mira, vamos xa pa Lugo directamente, que a mellor se nos pode atender máis rápido. Pero a veces tamén, hoxe mesmo salía na prensa as urxencias de Lugo que están plantexando paros de 15 minutos porque lles falta persoal, e non só médico, enfermeiros, celadores, etc. Falta material e a veces hasta 10 horas esperando por unha cama. Esta situación da sanidade. Si ao Concello de Trabada, coa dispersión, co envellecemento, a estes 1070 habitantes, lle añadimos que hai unha residencia tamén da terceira idade que ten 39 usuarios, complica, porque o médico existente ou un só médico que teñen, ten que facer tamén atención a domicilio e a veces tamén atender aos usuarios do centro de maiores, da residencia de maiores. Dirán os do BP tamén, quen lle mandou a Diputación facer unha residencia, coas tenda tamén a Diputación, que será xa a próxima letanía que nos sacarán, que esas persoas que están usando estas residencias públicas da Diputación Provincial, cos atende tamén a Diputación Provincial. E decía esta mañá, conselleiro, un sistema sanitario público non é o que resolve todo no hospital. Compartimos, é certo. Moitas gracias. Pero para iso ten que funcionar os centros de primaria que non están funcionando como de Trabada. Para darlle a resposta, ten a palabra o señor conselleiro de Sanidade, don Antonio Gómez Cama. Saludos tamén ao alcalde de Trabada. Señora deputada, non sei se realmente temos todo interés en saber cal é a situación real do Centro de Saúde de Trabada. En calquer caso, xa sabe a resposta, xa que a situación que atravesa o Centro de Saúde de Trabada, ao igual que outros de Galicia, ven dada pola falta de médicos de familia, como ben sabe. Nin vostedes, nin o partido ao que representa están dispostos a facer algo por darlle solución. Porque quen ten responsabilidade de achegar médicos que as comunidades poidamos contratar é o Goberno central. Mire, explícolle exactamente a situación concreta que temos no Centro de Saúde de Trabada. Este centro ten asignados 978 pacientes en total. Isto supón un número inferior aos 1.500 pacientes por cupo médico que recomendan as asociacións médicas e tamén o propio Ministerio de Sanidade. Hai demora na atención? Para nada. A través da app do Sergas pódese conseguir unha cita para unha consulta co médico de familia no propio día. Non hai demora. A deficiencia no servicio que vostede describe pode ter que ver con que non hai atención todos os días? Pois tampouco. Porque este centro de saúde atende aos pacientes de luns a venres. É un centro onde non hai enfermería ou persoal de servizos xerais? Tampouco, porque hai persoal de enfermería e administrativo no centro. Señora Méndez, non sei exactamente o que trata de censurar. Que o médico de familia colla vacacións os días que lle pertenecen. Porque o certo é que hai días puntuais nos cales non hai médico no Centro de Saúde de Trabada, porque o facultativo, facendo uso de seu lexítimo dereito, desfruta dos seus merecidos días de descanso. E aínda, pese a falta de médicos de familia a que nos abocan as políticas do Goberno Central do PSOE, logramos cubrir con intersubstitucións a maioría dos días, nos que se dá esa circunstancia, grazas ao esforzo e aplicación dos profesionais do Servicio Galego de Saúde. E a asistencia aos veciños está garantida sempre. Cal é a súa proposta ante ese déficit acusado de médicos de familia? É a súa proposta que os facultativos non disfruten das súas vacacións e descansos aos que teñen dereito? Por que non dirixe, por unha vez, a súa queixa e as súas demandas ao Goberno de Pedro Sánchez e ao Ministerio de Sanidade, que é quen debe achegar solucións a ese déficit de médicos? Estaría facendo o que debe de facer se quere mellorar o servicio que lle presta aos veciños de Trabada e tamén a todos os galegos. Moitas grazas. Moitas gracias. Rolda de réplica, señora Méndez. Bueno, xa escoitou, señor alcalde, que se queixan de vicio. Que é isto de protestar? A ver, que os seus veciños e veciñas
os 1070 veciños e veciñas que sigan facendo a viaxe do Dor. Porque, total, para que vamos cubrir? Porque lle recordo, conselleiro, que quen ten a obrigación de cubrir as vacacións e os días é vostede. E lle recordo que por moito que repliquen ese mantra de que a culpa de Pedro Sánchez incrementou nun 50% as prazas MIR para cubrir e paliar o déficit que deixou o señor M. Rajoy, que sempre se olvidan del, pero que é seu. E coa súa mochila. É seu e coa súa mochila. E acababa a primeira intervención dicíndolle que compartía que un sistema sanitario público non é o que resolve todo no hospital, pero que cando resulta que os veciños e veciñas de Trabada ou de outro concello non poden ir ao seu centro de saúde porque non hai médicos, teñen que ir a outro e saturan o concello veciño ou teñen que ir a urxencias e saturan os hospitais, non lle culpa dos veciños e veciñas, é lle culpa do conselleiro e da Xunta de Galicia e da mala previsión. Sí, señor conselleiro, sí, señor, e que cando gobernan non fan os seus deberes, porque se M. Rajoy houbera coberto as plazas, non terían xa nin a posibilidade de utilizar ese mantra de que a falla de médicos é culpa de Pedro Sánchez e do Goberno Central. Porque dentro de 2000 anos, igual que o señor Caballero, cando deixe de gobernar Pedro Sánchez, pois xa non terán disculpa. E a ver, despois, de quen é a culpa do déficit facultativo e da situación dos centros de saúde. Porque aquí hai un alcalde preocupado polos seus veciños e as súas veciñas. Hai un alcalde que ten unha población envellecida e quere ver como o seu veciño e veciña, cando está mal, pode ir ao centro de saúde a ter unha resposta. Porque, aparte, se estamos pospoñendo a visita ao centro de saúde e a un primer diagnóstico preventivo ou incluso paliativo, pois non chegaremos a ter enfermedades peores que despois desemboquen incluso agravando a situación hospitalaria. Así que a pregunta é moi sinxela, conselleiro. Por favor, xa non me responde a mí, respóndalle o alcalde de Trabada, que despois de 2 horas creo que merece tamén esa resposta. Ten previsto a Xunta de Galicia cubrir as necesidades do centro de saúde do Concello de Trabada? Réplica do Goberno, señor conselleiro. Grazas, presidenta. Señora Méndez, desde cando goberna Pedro Sánchez? Cantos anos leva no goberno? Sabe cantos centos e centos de médicos de familia non se ha podido formar por culpa de Pedro Sánchez? No, lo sabe. Bueno, a realidade é que estamos ante unha escaseza xeral de médicos de atención primaria en todo o Sistema Nacional de Saúde. Non é problema exclusivo de Galicia. O sea, hai paro cero en determinadas categorías. Medicina de familia é unha delas. Listas de contratación esgotadas. Non temos médicos de los cales tirar. É unha onda de xubilacións que coincide con anos no goberno de Estado non dimensionou ben a formación de especialistas. Desde cando goberna Pedro Sánchez? Iso tradúcese en que cando hai baixas, permisos, vacacións ou vacantes, non sempre hai médicos de familia disponibles para cubrir cada oco. Fronte a esta realidade, a Xunta fixo 2 cousas: actuar no que depende de nós e reclamar con insistencia o que depende do Ministerio. No que depende de nós, levamos anos mellorando as condicións e ferramentas para atraer e reter profesionais e para garantir a asistencia sanitaria mentres dura este déficit. Un déficit que será de 244 médicos de familia no horizonte do ano 2029. Entre as medidas que adoptamos, incrementamos o prezo das intersustitucións para compensar o esforzo de quen asume coberturas. Igualamos as retribucións das prolongacións de xornada en primaria, coas do ámbito hospitalario, e reforzamos as horas extraordinarias voluntarias. Actualizamos o prezo das gardas, incluindo tamén aos MIR. Implantamos un sistema de reparto de pacientes cando hai vacante do médico habitual con límites de compensación para mantener a continuidade e a equidade. Aprobamos un manual de cobertura de ausencias en centro de saúde para ordenar procedementos e responder ante incidencias. Acordamos melloras organizativas e retributivas como complemento de turnicidade para quendas de tarde e deslizantes os días 24 e 31 de decembro como de especial significación e unha reducción progresiva de xornada. E impulsamos unha ferramenta clave, a lei que permite convocar prazas por concurso de méritos e aplicar incentivos reais para facer máis atractivos os destinos que históricamente custan máis cubrir. Lémbrolle, por enésima vez, que vostedes votaron en contra desa medida. E así o ten que saber tamén o alcalde de Trabada. Pero hai límites claros
as competencias autonómicas. Por iso, ao Ministerio le pedimos aumentar as prazas mil acreditadas, prolongar a vida laboral voluntariamente ata os 72 anos, negociar o estatuto marco cos profesionais que asumen o maior nivel de responsabilidade, os médicos, evitando novos días de paro que impacten gravemente nos tempos de acceso dos pacientes. Seguiremos traballando para cubrir as vacantes cando haxa disponibilidade de profesionais. Por suposto, garantindo a asistencia aos veciños e veciñas de Trabada. Moitas grazas. Moitas gracias. Continuamos coa seguinte pregunta de dona Silvia Longueira Castro e dona Elena Espinosa do Grupo Parlamentario Socialista de Galicia sobre o funcionamento do Servizo de Comidas do Complexo Hospitalario da Coruña. Para facer a pregunta ten a palabra a señora Longueira. Gracias, presidenta. Boas tardes, conselleiro. Bueno, xa nos sacou o comodín do público que a miña compañeira diputada Lara Méndez. Pídolle, por favor, que non me saque o comodín do público aquí outra vez, porque non lle vou a preguntar polos MIR. Voulle preguntar polos dietistas do CHUAC. Espero que Pedro Sánchez non teña nada que ver cos dietistas. Aí non, vale, vamos ben. Vamos ben ata de agora. A cousa que vostede sabe, ademais, que o CHUAC ten unha situación general, xa non a vou dicir aquí, bastante doliente con respecto ás obras. Xa contestou aquí a súa compañeira de infraestructuras, pero non nos aclarou nada. O caso é que a día de hoxe ningún dos membros do CHUAC, médicos, enfermeiras e demais, saben moi ben que facer cas obras nese sentido. Pero iso xa é outro cantar, que tamén ten que ver cos dietistas en algún sentido. O caso é que os teñen absolutamente desinformados. Como desinformados están os que traballan no eido das dietas, na cociña, pero sobre todo o personal de nutrición e dietista que está en cociña. Vostede sabe que o CHUAC ten 4 turnos, como todos os hospitais. O desayuno, o almorzo, a comida, a merenda e a xanta. Bueno, pois nesos 4 turnos, sabe vostede perfectamente que nas 2 cintas de comidas que ten o CHUAC ten que haber, ao final de cada cinta, un dietista. Eso non se está a cumprir. Hai 2 turnos, alo menos, que non o teñen, que son os desayunos e as merendas. E nos outros turnos só chega para unha cinta, é dicir, máis do 80% das comidas que se sirven ao CHUAC están sin vigilancia de dietistas. Non digo que non estén vigilados por outro persoal que non é dietista, e de aí xorden os problemas, pero non hai suficientes dietistas. Entón, isto leva acontecendo xa fai tempo. Desde o ano 2024, desde o mes de agosto, teñen vostedes máis de 170 folios con incidencias sobre o que está a acontecer na equipa de dietistas do CHUAC. O que nós nos preguntamos é, esos 3 dietistas que están absolutamente por debaixo da ratio, tendo en conta que o CHUAC ten 1.500 camas, pode dar 1.500 comidas ao día, bueno, 1.500 persoas que comen, máis de 1.500 comidas. Vostedes teñen pensado en algún momento das súas vidas, nin no goberno, restituir do goberno, claro, se non goberna, non. Vostede tampouco me conteste con unha pregunta, porque sempre a cuestión que fan aquí. Teñen pensado restituir ou recompoñer o equipo de dietistas, porque, volto a insistir, hai 170 folios desde o agosto de 2024 con incidencias do que veña acontecendo na cociña do CHUAC. Moitas gracias. Gracias. Resposta do conselleiro de Sanidade, don Antonio Gómez Camaño. Grazas, presidente. Señoría, síntome na obriga de comenzar apelando á súa responsabilidade como deputada, cuestionar a seguridade da comida para que se sirve aos usuarios de sanidade pública, pois é poñer en cuestión un traballo exhaustivo de planificación e control a cargo das persoas responsables e poñer en dúbida o labor de centos de profesionais e, ademais, pretender alarmar as miles de pacientes. Eu non entendo a pregunta realmente. Hai que ter valor para lanzar graves afirmacións baseándose en absolutamente nada. Nada, e sen ninguna justificación. A sanidade pública, os seus profesionais e os seus pacientes merecen un pouquiño máis de respeto. Merece tamén esta Cámara, que non se creou para debater inventos. Porque o que traiga vostede aquí é un invento. Non existe problema algún cos menús elaborados para os pacientes ingresados no Hospital Público da Coruña. Cando se fala de persoas enfermas e de seguridade alimentaria, hai que facelo con respeto e rigor. A realidade no CHUAC é a seguinte. O cadro de persoal e técnicos en dietética está
cuberto na súa totalidade e incluso se sustituyen todas as ausencias. As dietas elabóranse en función das indicacións clínicas específicas de cada paciente por profesionais titulados e cualificados. Os profesionais realizan as funcións propias da súa categoría, supervisando os menús elaborados de forma directa e indirecta en coordinación co resto do equipo asistencial. O persoal de cociña non ten acceso á historia clínica dos pacientes. Quen pode acceder exclusivamente é o supervisor de dietética, que é un profesional de enfermería. Tampouco é certo, ou doi a entender, de que o persoal de cociña modifique dietas ou pedidos. Os cambios de dieta se realizan desde as unidades de hospitalización polo persoal de enfermería. O persoal de cociña traballa con listados e códigos operativos que permiten elaborar e repartir as dietas indicadas, pero non decide nin altera a indicación dietética. Señoría, estamos a falar dun servicio que move volúmenes moi relevantes, máis de 1.300.000 servizos anuais, unha media diaria de 3.750 menús. E faise con cociña en liña quente, cun equipo de 26 cociñeiros e 190 pinches, garantindo tempo, seguridade e calidade. Se hai alguna incidencia puntual, analízase e dáselle a mellor resposta. O que non imos a aceptar é que veñan aquí a ser alarmas con afirmaciones infundadas que non se corresponden en nada coa realidade. Moitas grazas. Gracias. Réplica, señora Longueira. Señor conselleiro, eu tamén coñezo a táctica da triangulación. Hai 3 persoas e usted me quere enfrentar cos profesionais. Os profesionais non teñen, sí, me acaba de decir, a máis, tuvo a osadía de decir que eu fago un invento. Eu falo cos comités de empresa, eu falo cos representantes, eu falo cos traballadores. Ou vostede que cree que eu veño aquí a decir cousas que non sei? Non, volto a decir. A mí non me gusta inventar porque, mira, a realidad supera a ficción. Non me fai falta inventar. 170 folios, con incidencias. Vostedes nin siquiera ali, no CHOAC, o teñen como un rexistro que debería de telo, pero os profesionais, esos 3 que están ali, porque todo o demais é personal de cociña, non son sanitarios. Esos van recollendo día a día as incidencias. Por certo, a semana pasada pasaban pola cociña 2 carros do lixo. E a dietista veuse loca para dicir que por ali non se podía pasar, pero como están cas obras... E cas obras aquelo, nin Dios sabe o que se vai pasar ali, porque vai un sitio para un día por un lado, outro día por outro, ninguén ten unha información de como teñen que proceder, pois son os propios profesionais, esos cos que eu falo, pero non me enfrento, os que me teñen que contar o que está a acontecer. E non é posible que en lugares como Pontevedra, como Ferrol, donde hai ratios de dietistas de hasta 6, 7, 8 dietistas por cociña, polo servicio de comidas, exista. É dicir, cando vostedes licitan esa externalización, vostedes teñen uns pliegos que eu xa ben os vin, en donde se van poñendo esas ratios, moito maiores que os que temos no CHOAC. Entonces, como é posible que cando haxa que contratar vostedes cumplen estas ratios, que está moi ben cumplida, e como é posible que no CHOAC non se cumpla? Simplemente lle veño a decir eso, que a xente quere que aumenten os dietistas, porque sí que están entrando nas historias clínicas o persoal de cociña. Sí que están entrando. Moitas gracias. Gracias. Peche da pregunta, conselleiro de Sanidade. Gracias, presidente. Vamos a ver. Insiste vostede en instalar o alarmismo na sociedade galega a costa da sanidade pública. Neste caso, pretende menoscabarla a través de toda a idea de que o CHOAC hai un problema coa alimentación dos pacientes e un descontrol absoluto dos menús e da súa seguridade. A vostede dalle igual, absolutamente, se iso crea desconfianza nos pacientes máis vulnerables. Non está ben alarmar con falsidades. Imos a repasar unha a unha as súas graves afirmacións. Fala de intrusismo e afirma sen ningún pudor que o persoal sin autorización accede ás historias clínicas das cociñas. Pero vamos a ver, usted sabe como se accede a unha historia clínica electrónica no Sergas? Non ten ni idea. Porque sabe, non ten ni idea, porque se supiese non diría eso, e menos diría que ha falado con eles, porque eso estaría prohibido, estaría denunciado, es delito. É un delito. Por tanto, non me aquí a contar contos. Bueno, hombre.
O persoal de cociña non ten acceso á historia clínica, non ten, e tampouco modifica dietas, non se pode venir acá a mentir. Os cambios dietéticos efectúanse desde as plantas de hospitalización polo persoal de enfermería. O único ao que ten acceso o persoal de cociña é aos listados para saber o número e o tipo de dietas que ten que facer. Tamén mencionan que non se cobren as prazas de técnico superior de dietética. Non se dá conta vostede que foi precisamente este goberno o que fixo unha aposta incuestionable por incorporar as funcións de dietética e nutrición á sanidade pública. Foi este goberno o que creou primeiro a categoría estatutaria de técnico superior en dietética no Servicio Galego de Saúde no ano 2020. E foi tamén este goberno o que creou a categoría estatutaria de dietista no ano 2023. E no ano 2025 convocou as primeiras prazas estables con esas funcións no Servicio Galego de Saúde. O cadro de técnicos en dietética no CHUAC está cuberto e realizan as funcións propias da súa categoría, supervisando os menús de forma directa ou indirecta. No CHUAC e en todos os hospitales do Sergas hai procedementos e controis que garanten a seguridade e o cumprimento das normativas hixiénico-sanitarias nos menús que se serven. O CHUAC non é unha cociña pequena, é un dispositivo que presta 3.750 servicios diarios, con 26 cociñeiros e 190 pinches, liña quente, con seguridade e coordinación. Non é responsable lanzar sospeitas amplas sobre a seguridade alimentaria, porque iso non mellora para nada a confianza na sanidade pública. A Xunta seguirá a garantir a calidade, a seguridade e o trato digno aos pacientes, tamén na alimentación hospitalaria, e seguirá apoiando e recoñecendo o traballo dos profesionales que fan posible que cada dieta chegue a cada paciente como debe. Moitas grazas. Gracias. Pregunta de doña Elena Espinosa, do Grupo Parlamentario Socialista. Señor conselleiro, Galicia vive unha situación de sobresaturación xeneralizada dos servicios de urxencias que derivou nun auténtico colapso asistencial en prácticamente todas as áreas sanitarias. No Hospital de Montecelo, a presión asistencial levou a reprogramar cirurxías non urxentes. En Santiago de Compostela superáronse as 500 persoas atendidas nun solo día. O personal sanitario do CHUAC denuncia a sobrecarga que soportan os servicios de urxencias. Son só algúns exemplos que ilustran unha problemática que afecta a todo o sistema sanitario galego, inda que a área sanitaria de Vigo é a que está a asumir unha maior presión asistencial. As consecuencias son graves: tempos de espera inasumibles, pacientes atendidos en corredores, falta de espacio e de camas dispoñibles, así como unha sobrecarga extrema dos profesionales sanitarios sometidos a unha tensión constante e dificilmente soportable. Profesionales que tentan atender a toda a poboación, pero vense superados por a falta de medios, de persoal e en algúns hospitales mesmo de espacio físico. E con todo, vostede, señor conselleiro, o pasado día 8 afirmou que o sistema responde con normalidade e sin incidencias destacables. Non sabemos se é que non coñece a realidade ou directamente está a faltar a verdade. E sin acritud, hoxe queremos pedirlle que abandone os mensaxes triunfalistas, que aparte a habitual propaganda da Xunta de Galicia e que analice con rigor a situación actual. É certo que a gripe ten un impacto nos servicios de urxencias hospitalarias, pero tamén é innegable que estes servicios arrastran problemas estruturales de forma habitual derivados de unha paradoxa moi coñecida: menos consultas en atención primaria e maior presión sobre as urxencias hospitalarias. A solución non pode recaer exclusivamente no esforzo do personal, dos profesionales, nin na improvisación permanente da Xunta de Galicia. Un modelo destas características resulta insostible no tempo e evidencia a necesidade urxente de adoptar medidas estruturales que garantan unha atención nas urxencias sanitarias segura e de calidade. Por todo isto, preguntámoslle se o Goberno de Galicia vai adoptar algunha medida concreta para afrontar os problemas que se están a producir nos servicios de urxencia das áreas sanitarias de Galicia. Gracias.
Resposta do conselleiro de Sanidade. Grazas, presidente. Señoría, na sanidade pública de toda España, como se ha dito moitas veces, está a acontecer este inverno algo extraordinario. 4 días de folga médica en decembro, 2 días de folga médica en xaneiro, unha semana de folga médica en todos os meses ata que chegue o verán. A sanidade pública galega afronta este inverno unha paralización da actividade inusual, consecuencia do enfrontamento dos médicos co Goberno de España. Un Goberno de España que impulsa un estatuto marco de persoal sanitario en contra do persoal sanitario con máis responsabilidade, os médicos. Como consecuencia dese enfrontamento, a sanidade pública galega só entre os meses de decembro e xaneiro suspendéronse máis de 80.000 actos asistenciais. Están a pasar realmente cousas moi graves na sanidade pública provocadas polo Goberno de España. E, como sempre, tratan de desviar a atención e poñer o foco nun asunto que non ten nada de extraordinario porque sucede todos os anos. O incremento da demanda asistencial como consecuencia da gripe e das infeccións respiratorias repítese todos os invernos e a sanidade pública galega está preparada para afrontala. Así que, en resposta á pregunta concreta formulada na súa iniciativa, sí. Tomamos medidas para reforzar o sistema sanitario durante esta temporada invernal e tamén tomamos medidas para intentar reforzar os servicios de urxencias da comunidade autónoma. Como xa detallei esta mañá na interpelación, estas medidas puxeronse en marcha o pasado mes de novembro coa activación do Plan Sanitario de Inverno, un plan que permite previr, planificar e xestionar os recursos necesarios para responder aos picos de demanda. O plan habilitou dispositivos e reforzos para esta tempada de gripe, establecindo medidas en todos os ámbitos. Os servizos sanitarios dimensionanse a tal efecto, incluindo reforzos que permiten atender momentos de sobredemanda. É, por tanto, infundada a súa acusación? Por suposto. Os profesionais viron incrementando a súa carga de traballo as semanas previas? Tamén. Estaba preparado o sistema para responder? Sen ninguna dúbida, sí. Non, imos a falar máis con datos na man. No último mes e medio, nos servizos de urxencias, atendérose 150.971 urxencias hospitalarias, as mesmas atencións que o ano pasado e menos que os anos previos. A presión de urxencias sitúase no 71,1%, inferior a tempadas previas. Habilitáronse máis camas que nunca, con 7.007 camas disponibles, cifra moi superior a anos previos con demandas e presión superiores. De feito, esta temporada habilitáronse máis camas que o inverno pasado, 245 extra na última semana. Por iso, como oitan decir moitas veces súas señorías neste Parlamento, parece que o dato, neste caso, mata o relato. Moitas grazas. Gracias. Réplica, señora Espinosa. Eu tratei de que vostede escoitase, pero xa vexo que non é posible. Eu lle decía que a gripe sí que pode influir algo, non o neguei na miña intervención, pero mire, este titular é do mes de xullo, urxencias tocan techo e valora derivar a los pacientes leves a primaria ou al PAC. Contolle este de agosto, señor conselleiro, el cierre de urgencias de tarde en 6 centros de salud satura el Cunqueiro. E podería leerlle moitísimos máis, si quere. Eu lle pregunto, hai episodios de gripe fortes os 365 días do ano? Non, señor conselleiro, a realidade é outra. E esas medidas que vostede falou aquí, se as puxeron, non funcionaron. Si é que as puxeron, porque non o sei, non funcionaron. E, por favor, lle pido que non bote a culpa ao Estatuto Marco. É un estatuto negociado cos sindicatos e sabe perfectamente que os médicos, os sindicatos médicos están a demandar competencias que non son do Goberno de España, si son súas da Xunta de Galicia e de outras comunidades autónomas. Polo tanto, non intente engañar, porque a realidade é outra. Estamos diante de un problema que non é puntual, nin unha situación que é coyuntural. Estamos diante dunha estrategia sostida e debilitada de recortes e abandonos por parte da Xunta de Galicia. A realidade, por moito que lles
coste é teimuda e as urxencias se colapsan porque desmantelaron a atención primaria, menos médicos, menos pediatras, PACs infradotados, menos enfermeiras e menos que na media do Estado. Isto é un tema ideolóxico, señor conselleiro, non ten outro tipo, non ten outro título, quero decir, e esta é a realidade que a Xunta quere ocultar. Polo tanto, eu pídolle que escoite, por favor, e que dé solución a estes sistemas. Gracias. Está escoitado. Feche da pregunta, conselleiro de Sanidade. Gracias, presidente. Señora Espinosa, a Sanidade Pública Galega está preparada para facer fronte ao incremento de demanda asistencial pola onda de gripe e dar unha resposta aceitada e coordinada. Usted elixe agora os puntos ao largo do ano onde hai máis presión asistencial nos servicios de urgencias, porque tamén colle o verán, que é onde hai menos facultativos, porque a xente está de vacacións, e tamén hai un aumento de población en determinadas zonas geográficas de España. Eso é facer trampas. Isto é facer trampas. Sí. Ustedes volven aquí sempre coas mesmas historias de apocalipsis, colapso, alarmando a xente sin motivo, ou con un motivo, que creo que é tapar realmente a que ten montado o Goberno de España coa folga de médicos que le vamos padecendo desde hai meses. O seu discurso cae pola evidencia dos datos, a igual que todos os seus argumentos, por chamarlos de alguna forma. Afortunadamente, nunca, e repito, nunca o Servicio Galego de Saúde se viu colapsado, nin no peor da pandemia. Está claro que os clásicos son os clásicos, e un inverno sin traer algunha iniciativa sobre o presunto colapso non é inverno, pero o certo é que pusemos en marcha un plan sanitario de inverno semanas antes de que o Ministerio de Sanidade convocase un Consello Interterritorial do Sistema Nacional de Saúde para abordarlo. Semanas antes, reforzamos con máis de 250 camas os hospitais públicos. Pechamos a campaña de gripe, da vacinación de gripe con máis de 882.000 persoas vacinadas contra a gripe. Quizáis a presión asistencial fose menor se os profesionales non se viran chamados a manifestarse, ponerse en folga contra unha ministra que os menospreza. E mentras, a oposición neste Parlamento, en lugar de ser honesta, debátese entre mirar cara a outro lado e tratar de aproveitar o rebumbio e desviar o foco cara a Xunta, a ver se rañan algo. As folgas e paros contra o borrador do Estatuto Marco están facendo que se resinta o sistema sanitario, dificultando o fluxo de pacientes en todos os niveis. Por que cando paran os profesionais sanitarios, cando paran os médicos por culpa do Estatuto Marco do Goberno Central, non que non se ven recoñecidos a consecuencias deses paros non o sufre a ministra, sino pagan os ciudadanos a través de máis esperas. Está claro que este debe ser o único motivo polo cal manteñen vostedes a señora Mónica García sentada no Consello de Ministros. Parecen que queren que colapse a sanidade pública galega porque en colaboración con seus socios de goberno. Por nosa parte, continuaremos traballando, planificando e escoitando aos profesionais para manter unha sanidade pública de vanguarda. Moitas grazas. Pregunta de don Miguel Ángel Viso, do Grupo Parlamentario Popular. Gracias, presidente. Señora conselleira, acude hoxe a este pleno para abordar un asunto de enorme relevancia para Galicia, como é o acordo comercial Unión Europea e o Mercosur, que afecta directamente a un dos piares da nosa economía e do noso territorio, o sector primario. Un debate que, ademais, non é novo neste Parlamento. Onte mesmo xa analizamos esta cuestión e os distintos grupos parlamentarios deixaron claras as súas posicións. Un debate necesario porque falamos de miles de explotacións gandeiras e agrícolas, de rendas familiares, de equilibrio territorial, pero, sobre todo, falamos de futuro do noso rural. Desde o Grupo Popular queremos reiterar, como fixemos sempre, como fixemos onte, que defendemos o comercio internacional e a apertura de mercados, pero nunca a costa do sector primario galego, nin permitindo situacións de competencia desleal. Galicia produce con altos estándares sanitarios, ambientais, laborais e de benestar animal, e iso debe ser unha garantía, non unha desvantaxe. O acordo Unión Europea-Mercosur está a xerar preocupacións comprensibles entre gandeiros e agricultores.
con sectores estratégicos para Galicia. Existe o temor fundado de que a entrada de produtos a baixo custo, producido baixo normas menos exixentes, exerza presión sobre os precios e poña en risco a rentabilidade das explotacións. Por iso é clave que as cláusulas de salvagarda non sexan só unha declaración de intencións, senón ferramentas reais, eficaces e de aplicación rápida. Nos últimos días, ademais, escoitamos declaracións que xeran dúbidas razoables sobre como se aplicarían estas garantías na práctica. Aquí, o papel do Goberno de España é determinante. É quen negocia en Europa e é quen debe defender con firmeza os intereses do sector primario galego, garantindo que todo produto que entre no mercado europeo cumpra exactamente cos mesmos requisitos que se lles exixen aos nosos produtores. Do mesmo xeito, será fundamental reforzar os controis en fronteira, competencia, como todos sabemos, tamén estatal, para asegurar que non se incumpren os estándares europeos. A todo isto tamén se suma o escenario da preocupación estrutural, o futuro da política agraria común, xusto cando se debate o marco financeiro do ano 28-34. Señora conselleira, vostede sabe que Galicia precisa unha PAC forte, unha PAC que xere estabilidade, que xere relevo xeracional e, sobre todo, desenvolvemento rural. Por todo isto, facemos unha pregunta clara e concreta. Que pasos vai dar a Xunta de Galicia para garantir que as salvagardas se apliquen de forma efectiva, que se reforcen os controis e que o Goberno de España asuma ante Europa unha defensa firme dos intereses do sector primario galego neste novo escenario? Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Para darlle resposta, ten a palabra a señora conselleira do Medio Rural, dona María José Gómez. Moitas grazas, presidenta, deputados, deputadas, señorías. Dende Galicia é posiblemente unha das rexións europeas especialmente afectadas diante do Acordo Unión Europea-Mercosur, porque o sector primario ten un papel clave na nosa economía e baséase nun modelo de explotacións que cumplen altos estándares sanitarios, ambientais e de benestar animal. Por iso a nosa posición é clara e coherente. Defendemos o comercio internacional, pero nunca a costa do sector primario galego, nin en condicións de competencia desleal. O acordo pode xerar oportunidades en determinados nichos de mercado, especialmente para produtos de alta calidade, pero coñecemos ben as preocupacións dos sectores estratéxicos de Galicia, como pode ser o da carne de vacún ou o do mel. Entendemos a preocupación dos sectores, escoitamos aos nosos agricultores e gandeiros e xa lle trasladei ao Ministerio as súas demandas. Na Xunta de Galicia compartimos esas preocupacións e dende o primeiro momento puxémolo de manifesto ante o Goberno central. Ante esta situación, dende o Goberno galego imos actuar con responsabilidade e firmeza e exiximos o mesmo ao Goberno de España. En primeiro lugar, solicitamos en reiteradas ocasións ao Goberno central que non se aplique o acordo de xeito provisional mentras non queden plenamente blindadas as garantías para agricultores e gandeiros recollidas no regulamento de salvagardas. Ao mesmo tempo, reclamamos un incremento do Fondo de Continxencia da Unión Europea para crises e unha maior dotación financiera da nova PAC. Entendemos que esta disposición de recursos é máis que necesaria que nunca ante a variabilidade e inestabilidade que vivimos a nivel global. Tamén seguiremos fomentando no ámbito do Consello Agrario unha fronte común coas organizacións profesionais agrarias e coas asociacións do ámbito agrario e tamén coas comunidades autónomas. En materia de control, instamos ao Goberno central a incrementar os controis en fronteira por riba dos compromisos xa avanzados polo ministro. E dende as competencias de Galicia implantaremos un plan específico de control dos produtos importados, incrementando o número de inspeccións sobre a correcta etiquetaxe e trazabilidade, sobre a orixe real e a calidade efectiva dos produtos e así como a loita contra fraudes e imitacións das marcas de calidade galegas. Ademais, poñeremos en marcha de xeito inmediato o Observatorio de Prezos de Galicia para facer un seguimento continuo da evolución do mercado. Reforzaremos a promoción dos produtos galegos nas canles curtas de distribución e de proximidade, como xa o vimos facendo en outros ámbitos. Neste mesmo sentido, instamos tamén ao Goberno central a que defenda diante da Unión Europea a incorporación
incorporación de máis indicativos de calidade galegos ás denominacións de orixe protexidas no acordo, dado que actualmente só hai dúas. Apoiaremos a exportación daqueles produtos que poidan aproveitar e realizaremos campañas de sensibilización dirixidas aos consumidores para que consuman esa marca Galicia Calidade. Moitas gracias. Réplica, señor Viso. Gracias, presidenta. Gracias, señora conselleira. A súa resposta deixa clara unha cuestión fundamental. Galicia non se sitúa nin na resignación nin no alarmismo, senón na existencia e na defensa activa do seu sector primario, con medidas concretas en riba da mesa. É importante trasladar tranquilidade ao sector, porque existen instrumentos para protexer o mercado, pero tamén firmeza, porque esas garantías só son útiles se se aplican de maneira efectiva. Neste sentido, valoramos especialmente o compromiso da Xunta de exixir que o acordo non se aplique de forma provisional mentre non estén plenamente blindadas as salvagardas para agricultores e gandeiros. Tamén é relevante o anuncio de reforzar os controis, como vostede acaba de dicir, tanto reclamando ao Goberno de España un maior control en fronteira, como implementando dende Galicia un plan específico como vostede desarrollou ahora mesmo, detención de residuos, condicións sanitarias, correcta etiquetaxe, trazabilidade, etc. Queremos poñer en valor, ademais, a posta en marcha do Observatorio de Precios de Galicia, que permitirá facer ese seguimento continuo de evolución dos precios, especialmente en leite e en carne, así como o esforzo da promoción dos produtos galegos, sobre todo destacando os produtos de Galicia Calidade. Tamén compartimos, como non, a necesidade de impulsar esa fonte común co sector e reclamar unha PAC forte, con maior dotación financeira, porque nun contexto de incerteza internacional a política agraria común segue sendo a principal garantía. Señora conselleira, desde o Grupo Popular reiteramos que estaremos ao lado da Xunta nesta defensa, apoiando con feitos e trasladando con claridade ao Goberno de España que Galicia non acepta competencia desleal nin perda de oportunidades para o seu sector primario. O campo galego necesita garantías, seriedade e apoio real. En esa liña, señora conselleira, contará sempre con noso apoio. Nada máis e moitas gracias. Réplica do Goberno, señora conselleira. Grazas de novo, presidenta, deputados, deputadas. Dende o primeiro momento, dende o Goberno galego, mantivemos un contacto continuo co sector, como lle dixen, escoitamos as súas preocupacións diante deste acordo co Mercosur e trasladámolas ao Goberno central. Fixémolo incluso antes de que o propio sector se manifestara. O Ministerio de Agricultura transmitiunos sempre as bondades do acordo, incluso cando dende Galicia lle insistimos na nosa preocupación polas implicacións que tería para o sector primario. Por tanto, os nosos gandeiros e agricultores saben que a Xunta de Galicia sempre defenderá os seus intereses. E así o demostran os feitos. Demostrámolo cando os prezos da carne se desplumaron e puxemos en riba da mesa 12 millóns de euros para a ternera gallega suprema. Demostrámolo tamén coas enfermidades que afectan a nosa cabana gandeira, especialmente co bovino. Demostrámolo ante situacións excepcionais como a vivida este verán cos incendios forestais. E demostrámolo de novo agora. Acabamos de presentar no Consello da Xunta un amplo paquete de medidas, as 10 que relataba na miña primeira intervención, que demostran o compromiso do Goberno galego co noso campo ante as incertezas xeradas polo Acordo Unión Europea-Mercosur. Adiantámonos así ao Goberno central, do que aínda estamos esperando que concrete o que vai facer diante deste novo escenario que se abre. Avanzamos xa estas medidas que imos desenvolver no curto e medio prazo ante a posibilidade de que o acordo poida entrar en vigor de xeito provisional e sen as cláusulas de salvagarda reforzadas que sempre defendemos como algo que era completamente innegociable. E se isto é hoxe unha posibilidade, é debido a que algúns que co seu voto para levar o acordo ao Tribunal de
Xustiza da Unión Europea deixaron a porta aberta a súa entrada en vigor provisionalmente e sen estas garantías de xeito inmediato. E onte mesmo, durante a celebración da Comisión de Comercio Internacional no Parlamento Europeo, votaron non a esas salvagardas. O que está claro é que non se pode dicir en público que se defende o sector primario e logo dificultar os mecanismos reais que garantan a súa protección ante calquera acordo. Do mesmo xeito, pedimos ao Goberno Central unha maior defensa do noso sector agrogandeiro. No acordo hai 59 indicativos de calidade españois protexidos, pero só 2 son galegos. Porén, somos a terceira comunidade de España con máis marcas de calidade, un total de 36. Noutras comunidades incluíronse ata 14 distintivos, como é o caso de Andalucía ou 10 en Cataluña. Urximos ao Ministerio a corrixir esta cuestión, a intensificar tamén os controis en fronteiras ou a negociar unha nova PAC ben dotada, diferenciada e con menos burocracia que carga de traballo ao sector. Todas estas peticións xa lles expuxen verbalmente ao ministro na conferencia sectorial e acabo de remitirllas por carta. Agardo unha rápida resposta, pois son cuestións de suma importancia para o sector e para o Goberno da Xunta de Galicia. Máis nada, moitas gracias. Continuamos coa última pregunta do orde do día de dona Rosana Pérez Fernández do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Grazas, presidenta. Conselleira, en 2023, cando vostedes gobernaban na UE e tamén aquí, e cando aprobaron definitivamente o Regulamento de Control da Pesca, Galiza xa tiña 3.766 buques de artes menores. Por certo, hoxe, 3 anos despois, temos 83 menos que en aquel momento. Case o 90% destes eran de menos de 12 metros de eslora. Naquel momento, cando vostedes apretaron o botón do sí, condenaron a eses máis de 3.700 buques a cumprir unhas normas que xa sabían daquela que eran imposíveis de cumprir. Sabían que a maioría pescan dentro das rías, en augas interiores, a distancias que apenas están lonxe das lonxas, onde se pesa e se rexistra o produto. Sabían que xa estaban suxeitas a cotas máximas de capturas e que tiñan que cumprir as vedas correspondentes de cada especie. É dicir, sabían, vostedes, que tiñan unha chea de medidas de regulación, supervisión, comprobación, inspección e vixiancia que cumprir para garantir a sostibilidade da frota e dos recursos. Malia isto, vostedes dixeron e din que en Europa non coñecen a nosa realidade e meteron no mesmo saco a frota industrial e a frota artesanal, que é a maioría da que temos en Galiza. Se non a coñecían, señora conselleira, en Europa, a nosa realidade, vostedes estaban ali para lle dicir calé, pero non o fixeron. Vostedes xa sabían daquela que no 2026 entrarían en vigor as normas que rexen desde o 10 de xaneiro deste ano para os buques de 12 metros de eslora. Igual que saben, señora conselleira, igual que sabemos todos os demais, que estas normas vanse estender no 2030 aos barcos de 9 metros de eslora, é dicir, a todos os do marisqueo a frote e algún máis. Como é posible, señora conselleira, que sigan mentindo a día de hoxe e que digan que non teñen nada que ver con este regulamento? Conselleira, hoxe vostedes tamén gobernan Galiza e Europa. É dicir, vostedes teñen a sartén polo mango, son os que mandan e teñen, polo tanto, a posibilidade, a obriga, diríamos nós, de reverter a situación na que vostedes mesmos meteron a frota artesanal galega. Por tanto, a miña pregunta é moi clara. Que vai facer para evitar as consecuencias negativas que o regulamento xa está a traer na nosa frota artesanal? Moitas gracias. Para darlle resposta, ten a palabra a señora conselleira do Mar, dona Marta Villaverde. Boa tarde. Gracias, presidenta. Bueno, primeiro, disculparme por estar de espaldas, pero, bueno, pola posición da bancada non podo darme a volta. Bueno, en primeiro lugar, decir que o que vai a facer a Xunta de Galicia é seguir traballando ali onde sexa necesario para defender o noso sector pesqueiro e, como non, por suposto, a nosa frota artesanal.
É o que levamos facendo dende o principio deste regulamento, dende que o comisario europeo Sinquevicius o propuxo. Ese comisario que pertence ao Grupo dos Verdes, do que forma parte o BNG en Europa e que agora teñen como eurodiputado. El foi quen propuxo este regulamento de control. En todo este proceso, a Xunta de Galicia trasladou multitude de enmendas procurando mellorar o borrador inicial do texto. Traballamos en propostas consensuadas co noso sector pesqueiro e sempre da man deles, e moitas delas recollidas no dictamen do Consello Galego de Pesca xa no ano 2018. A Xunta conseguiu que se introduceran enmendas no texto inicial en todas as fases da tramitación. Presionamos ata o final advertindo da realidade da nosa frota. Conseguimos que se establecesen medidas de flexibilidade, períodos transitorios máis amplos para a súa aplicación e que se incluíran todas as posibilidades que agora teñen os Estados membros, incluída o Reino de España, para modular a norma. E mentres, pois é verdad que o BNG votou que non. Pero claro que votou que non. Sempre é máis fácil decir que non que poñerse a traballar a facer emendas. É moi fácil ignorar os problemas, como fan vostedes, porque non teñen responsabilidade de goberno, pero nós non somos así e traballamos para mellorar unha norma para que se adapte á realidade da nosa frota. E imos a seguir facendo, exixindo unha aplicación proporcionada e realista do Regulamento de Control da Pesca. Estamos en contacto permanente co sector. Fixemos forza con eles para que o Goberno Central rectificase e se puxera a traballar. Reunime con presidentes das federacións galega, nacional, provinciais, reunimos en sesión extraordinaria ao Consello Galego de Pesca. No Consello Consultivo de Asuntos Pesqueiros preparatorio do Agrifish do luns pasado, pois trasladeille ao señor ministro a postura de Galicia e tamén instei ao Ministerio a que acollesen as medidas de flexibilización recollidas na propia norma. E coincidirá comigo en que non ten ningún sentido en que o Goberno Central agardase hasta o 10 de xaneiro que entraron en vigor as novas disposicións do regulamento a que os pescadores tiveran que parar a súa actividade para entender que tiñan o traballo sen facer, que o Ministerio tiña o seu traballo sen facer. E non foi porque dende Galicia non llo dixéramos. Tanto a Consellería do Mar como o sector presentamos alegacións e outra documentación demandando o desenvolvemento de medidas. En definitiva, a Xunta seguirá afrontando os problemas. Seguiremos traballando e levando a voz do sector a Bruselas, a Madrid ou donde faga falta. Nada máis. Moitas grazas. Réplica, señora Pérez. Grazas, presidenta. Señora conselleira, claro que estou de acordo con vostede sobre o que di do Goberno Central. É máis que poderíamos dicir. Pero vostedes, insisto, son goberno neste país desde hai casi 17 anos e gobernan tamén en Europa. E fíxense, o señor Sinquevicius estaba posto ali polo Partido Popular, igual que está agora o señor do Partido Popular, que é o comisario de Pesca que se chama Costas Cádiz. É dicir, é colega seu. Por lo tanto, insisto na miña primeira intervención. Vostedes teñen a sartén polo mango. Son os que mandan e deben reverter esta situación. Fíxese, conselleira, sin acritude, a súa incoherencia, as súas mentiras, os seus enganos están documentados. Están incluso documentados en esta Cámara. Vostedes votaron nesta Cámara 5 veces, non unha, nin dúas, nin tres, 5 veces a 5 iniciativas distintas dende o ano 2021 do Bloque Nacionalista Galego, donde pedíamos a exclusión do regulamento da frota artesanal galega, entre outras moitas cuestións. Vostedes votaron a favor das nosas iniciativas, mesmo cando, en decembro de 2023, cando había 2 meses que votaran a favor de que o regulamento se puxese en marcha. Polo tanto, insisto, agora de nada vale poñerse detrás dunha pancarta e decir, como din vostedes, que os pés do Partido Popular é porque son o Partido da Pesca. Non, señoría, vostedes non son o Partido da Pesca, vostedes son o Partido da Patraña, o Partido das Pantasmadas e, sobre todo, o partido dunha palabrería cada vez máis barata e que cada vez cree menos xente.
arranxen esta desfeita na que meteron a frota artesanal galega porque teñen o goberno na Unión Europea e en Galiza. Exclúan a pesca. Moitas gracias. Réplica do Goberno, señora conselleira. Grazas, señora presidenta. Bueno, eu non vou a caer no populismo aquí da señoría, pedir a derogación dun regulamento que está en vigor e que é de plena aplicación e que é responsabilidade das autoridades a intentar adaptar esas normas á realidade da nosa frota. Porque aquí o importante é axudar ao sector pesqueiro e nós traballamos a diario para facelo. Grazas ás emendas introducidas á petición de Galicia, conseguiuse que no regulamento existan medidas de flexibilidade, exista un maior período transitorio á hora de aplicar medidas que o Goberno de España non aproveitou para adoptalo á realidade da nosa frota e conseguiuse tamén que se aumentaran a marxen de tolerancia cero na pesaxe, que era moito máis estricta. Se o BNG tanto defende ao sector pesqueiro, non sei que fai no Grupo dos Verdes en Europa, que son os maiores enemigos dos pescadores. En este mesmo Parlamento tamén lle recordo que adoptouse en marzo do 2023 unha moción solicitando expresamente que o Grupo dos Verdes rectificase por actuar sistemáticamente en contra dos intereses da cadena mar industria galega. Por moito que digan que votaron en contra do regulamento, moitos dos problemas actuais teñen a súa orixe na proposta do seu comisario Sinquevicius e na posición do seu grupo parlamentario dos Verdes de Europa, que foi especialmente combativo a favor dun maior control da pesca. Mire, precisamente o que decía o seu grupo na Eurocámara despois da aprobación do primeiro informe que foi aprobado no Parlamento no ano 2021. O grupo votou en contra do informe porque será máis difícil para as autoridades planificar as inspeccións e informar das infraccións, o que pode levar a un aumento das capturas non declaradas e isto terá en detrimento dos recursos biolóxicos marinos, é dicir, ao seu grupo o que lle preocupa son os peixes, non os pescadores, e a nós importanos as dúas cousas, que haxa recursos pesqueiros e que os pescadores podan faenar en condicións proporcionadas de seguridade e ao mesmo tempo garantir a trazabilidade do produto que chega aos consumidores. O que sí é sorprendente, insisto, é que tendo 2 anos dende a entrada en vigor da primeira parte do regulamento, o Goberno central deixara todo para a última hora. Fíxese, estas novas disposicións do regulamento entraron en vigor o día 10 de xaneiro e houbo que agardar hasta o 19 de xaneiro para que o Goberno central convocase aos representantes dos pescadores para decirlle que vai a trasladar a Bruxelas unha proposta de flexibilizar as medidas de control. 2 anos despois da entrada en vigor e 9 días despois da súa aplicación. Eles terán que explicarlles ao sector pesqueiro por que non fixeron con tempo o seu traballo e por que non se puxeron a traballar cando tocaba. E vostedes, desde o BNG, tamén terán que explicarlles por que apoian a un goberno en Madrid que unha vez máis non defende os intereses de Galicia nin tampouco defenden ao sector pesqueiro galego. Asegúrolle que nós, dende o Goberno galego, seguiremos traballando, seguiremos defendendo e levando a voz do noso sector do mar a Madrid, a Bruxelas e a donde faga falta. Nada máis. Moitas grazas. Moitas gracias. Como se anunciaba, esta era a última pregunta da orde do día e, por conseguinte, rematando a sesión, desexándovos boa tarde e noite a todos e todas.